Fueron 10 días recorriendo toda la geografía ourensana, además de Monforte y Chaves. Más de 400 artistas participantes y varias decenas de voluntarios involucrados en la coordinación de todos los detalles. Aunque significó un trabajo agotador organizar dos presentaciones por día con tres grupos en cada una de ellas, el equipo que trabajó en las jornadas de folclore se siente satisfecho y motivado para más ediciones en el futuro. Ano tras ano estamos cada vez máis contentos e é para nós unha satisfacción e digamos que é o móvil que nos impulsa para intentar cada ano superarnos un pouquiño máis e intentar que cada vez as cousas salgan un pouquiño mellor. De feito, vamos a ver, eu penso que si nos 27 anos que levamos de xornadas o público non respondese, pois deixaríanse de facer. Con lleno total en todas las presentaciones y más de 1000 asistentes a la gala en la Plaza Mayor, la fidelidad del público que se interesa por el folclore y la cultura hicieron que, como cada año, la 27ª edición de las jornadas haya sido todo un éxito. Isto é o que nos move, é digamos que a motivación que temos, o cariño que a xente demostra, o interés que a xente demostra e despois, sobre todo, algo importante, que digamos que estamos neste mundo, no momento que a sociedade que falta de valores, que hai outras cosas que se lle dá máis importancia e para nós sí que é importante ver que a xente valora as culturas, que a xente se preocupa pola cultura e que sigue asistindo a estes espectáculos de tipo cultural que se lles ofrecen.